Cada vez que veño aquí, impresióname esta fervenza de Castriz porque é algo fenomenal. Eu paréceme que é preciosa, é unha cousa que por un lado gustaríame que se dera máis a conocer, que se lle fixera máis publicidade, que fora máis conocida, pero por outro estou un pouco medio medio, porque de feito o feito que non haxa moitos visitantes e que sea cuidada, cuida o ambiente, cuida o entorno, o entorno. Entón, estas cousas é un dilema sempre. Non sabemos moito que facer, habría que buscar un término medio para que se dera a conocer e ao mesmo tempo preservar. É como, por exemplo, a cuestión da mina, que precisamente foxe a ONU para falar deso, é que a mina de Varilongo, que a queren facer aberta, é que a xente pois opónse por dous motivos. Un, porque efectivamente fai mal ao entorno, ao entorno do paisaxe, e ao mesmo tempo contamina as aguas. Para ter unha cousa así como esta, non podemos ter augas contaminadas. Ademais que é fonte de vida, non se pode contaminar. Non sei o que a ti che parece deso. A mí o que me parece é que temos que procurar un turismo sostible, é dicir, non un turismo de masas, pero un turismo que justamente que permita guardar estes espazos naturais o mellor preservados posibles. E, por exemplo, no caso de Varilongo é inaceptable que se poña en perigo o medio ambiente e que ademais a xente que vivimos ali que teñamos que emigrar porque non é posible compartir o espazo con unha minería a ceo aberto que van utilizar un montón de sustancias químicas que van ser verquidas aos ríos, e xa foron, que de feito xa pasou iso, porque mesmo houbo xa denuncias e de feito a Xunta de Galicia xa lle retirou a licencia á empresa que estaba explotando, non? A empresa esta australiana, e seguiramos, pois eso, loitando e a xente opónse, non? E o que sería mellor, por exemplo, no caso de Varilongo, é reafirmar o feito histórico. O tan famoso Crear museo, un museo. Exactamente, o Museo da Mina, que é unha promesa que se fixo dende fai moito tempo, gastáronse un montón de millóns con fondos europeos que viñeron para o Obradoiro e ao final o que utilizaron foi para oficinas ali que estiveron as empresas que nos querían botar fora da no, do noso pobo. Para nós eso é inaceptable. E eso sería tal. E ademais diso tamén temos agora unha empresa que é o Grupo Cortizo que nos quere outra vez colocar un eólico ali. Que che parece eso? Pois mira, os eólicos é xa outro problema aínda máis complicado, pero de todas maneiras eu penso que teño a convicción de que o día 23 de xullo hai as eleccións xerais e que eu penso que é necesario, como nas outras eleccións evidentemente, que o BNG teña unha boa representación, porque o BNG é consciente e está concienciado totalmente deses problemas ecolóxicos, deses problemas sociais e ao mesmo tempo facer unha política de país que nos permitan tanto que o país xestionar todas eses temas. Eu totalmente estou de acordo, porque é a única alternativa, é o Bloque Nacionalista Galego, que é o único partido que está realmente mirando polos nosos intereses, porque tanto o PP aquí que a nivel da Xunta como o PSOE a nivel de Madrid está potenciando este tipo de iniciativas que van en contra do noso entorno. E non importa votar a xente que vivimos na aldea, non lle importamos nada. Entón é importante, queremos fixar poboación, temos que estar manter o que temos e, por exemplo, no caso de Varilongo, de verdade, con toda a historia que hai, falando da Segunda Guerra Mundial, todos os conflitos que houbo ali, a guerra polo wolframio e todo iso sería un punto de interés. De feito, en Suiza hai mesmo antigas concas mineiras que agora pois atraen turistas, é un turismo pois que xera cartos e non é só un turismo de praia, é respetuoso coa historia e co medio ambiente, non? E iso tamén pasa en Asturias, en Euskadi, poderíamos dicir un montón de lugares. Agora está ben, e ademais eu estou seguro que ti estando no Senado, Xesús, eso vai cambiar e que non nos van ter, que non nos van a utilizar aquí nós como unha colonia. Nós producimos os produtos e non levamos ningún beneficio, que por certo, as empresas estas todas de foráneas non cotizan aquí, moitas delas son fondos buitres e realmente non crean nada, nin riqueza a nivel fiscal, nin laboral. Pois mira, penso eu que un primeiro paso sería pedirlle aos nosos paisaniños, que son o amor da nosa vida, porque nós queremos con locura a nosa xente, é evidente, vese hasta no acento, eh? Entón, Si, ti tes máis acento xallero que eu, eh? A verdade é que me fastidia. Sí, hai pero que bueno, traballalo, hai que traballalo. Hai que traballar. Pois mira, eu penso que o 23 de xullo hai que empezar xa esa nova era votándolle ao BNG e así poderemos a mellorar as cousas.